Está Lugo a rebosar de romanos e castrexos. O Ar de Lucus, esa increíble festa que organizan alí todos os anos, xa está en marcha e a xente botouse ás rúas. María Calvo, lévanos ata Lugo. Hola María, que hai máis romanos ou máis castrexos? Moi bo día, María, moi popular. Así que, veña, veña, ata aquí. Que ben. Pois nada, xa que agora eres amiga de César, despois volvemos, vale? Ata loquiño, María. Unha festa, un festón que teñen hoxe en Lugo e despois volveremos ata ali. Agora imos subir uns centos de anos, como 2000 anos, pois, dende os romanos, imos ata época medieval, na Coruña. Un clásico xa do verán son os mercados medievais. No Burgo anda no medievo e ali está Noelia Vázquez, da nosa compañeira. Hola, Noelia, anda, que bonito que tes detrás. Hola, María, moi... A outro lugar, verán vostedes, despois de tantos meses vendo cada sobremesa a serie Fonte Alba, pois agora chega o seu fin. Moitas cousas teñen pasado en Horto Douro e moito ten mudado a vida dos seus protagonistas. Hoxe, ímonos despedir de dous deles, de Asun e de Fran, os que lle dan vida, pois, Laura Míguez e Xoán Fornes, que están aquí, hola, os dous. Hola, María, que tiña moito que estudiar, que eran a secuencia onde morría Abel, o meu irmán, tiña que facer a presentación da familia, bueno, tiña que xa gañar unha complicidade, non? Cos meus compañeros, pero claro, con eles era todo tan fácil que facer secuencias tan difíciles o primeiro día foi un recordo bonito ao final. A morte dun irmán non así para entrar, pois ela, claro que sí. En que se pode diferenciar unha daquelas primeiras secuencias dunha, pois, das que ves facendo agora? O disfrute moito maior, o disfrute polas... Creo que é algo descoñecido, non tanta parte do estudio como eso de gravar desordenados, que vos supón volver ao sitio onde estabades, pero mentalmente, non? O sea, o ánimo que tiñas, pareceme complicadísimo. Pero hai uns scripts maravillosos. Cachiño, tenemos por aquí a un neurocientífico para, entre outras cousas, alertarnos de algunhas terapias embaucadoras que andan contando por aí adiante, despois da publicidade. 12 da mañá, 52 minutos, estamos de volta despois dos anuncios. Esta fin de semana celebrase en Combarro a 13º Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia. Máis de 100 embarcacións das diferentes asociacións que forman a Federación pola Cultura Marítima e Fluvial, que se van dar cita nas augas da localidade pontevedresa. Entre elas, as Dornas de Ribeira, as da Real e Ilustre Cofraría da Dorna, nas que embarcamos mentres facían os preparativos para unha singradura tan importante. Pois aí están recuperando a tradición e xa ven que de paso convidaronos á festa da Dorna, o día 24. Non nos quezan, apunten na xenda. E agora imos a unha que está pasando xa, o Burgo, ali na Coruña. Hai hoxe festa rachada, mercado medieval no que está Noelia Vázquez. E tiña unha promesa que a estou vendo en pantalla. Vexo que xa estás coa cetrería, Noelia. Hola de novo, María. Falar de algo ben distinto, entender o cerebro é un dos grandes desafíos para a ciencia. Entendelo para saber como funciona, pues, como funciona, por exemplo, funcións apaixoantes como a memoria ou as emocións. Cada vez avanzase máis no coñecemento do noso control central e tamén no tratamento das enfermidades que o afectan. Javier Cudeiro é o novo presidente electo da Sociedade Española de Neurociencia, un entusiasta da divulgación científica e tamén da loita contra a pseudociencia e todos os fraudes que hai, sobre todo ofrecendo curar enfermidades graves. Está conosco. Hola, Javier, como pertence o vosso grupo? Por que seguimos, non sei, tendo certo medo a divulgar ou a coñecer? Ou que pasa entre a sociedade a pé e os científicos? Por que non terminamos de saber máis? Penso que estamos...
fui despexado. Así que xa saben, a opción a que queiran. Máis ventos se van ao sur, menos vento ao norte, pero tamén o ceo vai estar un pouco máis coberto e as temperaturas van ser máis baixas. O domingo será unha xornada con esas nubes presentes no norte, nubes de estancamento. Abrirá pola tarde, tamén marcharán as néguas, pero xa notaremos o vento en todo o litoral. Iso sí, as temperaturas van ascender máximas e mínimas. Tanto pola mañá as temperaturas estarán máis agradables xa por riba dos 10 graus en toda Galicia, 15 incluso nas zonas do litoral, e as máximas tocando os 30 graus tanto en Ourense como nas Rías Baixas. Xa notaremos a diferenza por mor do anticiclón. O anticiclón que vai continuar na xornada do luns. Seguiremos con ese norte-nordés presente, as temperaturas aínda subindo un chisquiño máis. De novo con esas brétemas pola mañá e pola tarde quedará unha tarde tranquila, anticiclónica. Boa tarde. E veremos a xornada do martes, temos que estar moi pendentes porque notamos dende o Atlántico unha zona de estabilidade que se vai achegando, así que como mínimo darános nubes pegadas á costa durante todo o día. Pola tarde incluso empeorará e achegarase certa brétema marítima que pode estragar esa xornada de praia, sobre todo no litoral máis norte. E veremos como nas zonas xa do interior, por mor desas temperaturas, irán crecendo as nubes de evolución que poderían deixar algún chuvasco. Pero a maior probabilidade de chubascos de todos os xeitos será a partir do mércores. O martes non nos descartamos, contaremoslo nos seguintes espazos do tempo, pero o mércores sí que xa será unha xornada típica de inestabilidade. De momento quedamos con esa previsión, María. Ese é o convite. Nos mañá volvemos ao Ar de Lucus e xa ven, pois, ou ven que o facían os da lesión romana. Eu creo que con esas podíase casi que rodar unha película, ou non, Moncho Lemos. Pois podría, estou pensando... Temos fillos, imos ir vela. Bueno, vades vos e vagos nenos tamén, non? Eu creo que esta película... Recomendacións para esta semana na Televisión de Galicia. Moitas grazas, veña, Moncho. Veña, suyo de vacacións. Moitas vale, grazas. Veña, María, hasta logo. Chao. Moncho Lemos que nos deixa recomendacións de cine, recomendacións na Televisión de Galicia. Seguimos agora, pero falando de música. Un estilo ben distinto. Verán, en Viveiro xa están preparados para unha nova edición do Festival de Rock Resurrection Fest do 5 ao 8 de xullo. Bueno, ali estarán máis dun cento de bandas encabezadas polos xermanos Rammstein, no único concerto que van ofrecer en toda España. Imos coñecer as noticias máis importantes nas que traballa no Telexornal Mediodía co adianto que nos trae a arestora Irene Loureiro. Bos días, Irene. Que tal, María? Hoxe temos que falar dunha importante operación contra a pornografía infantil. Hai 27 persoas detidas en 18 provincias españolas, entre elas a Coruña, onde houbo dúas detencións. Os líderes mundiais reunidos no Parlamento de Estrasburgo despediron nunha emotiva cerimonia o ex-chanceler de Alemania, Helmut Kohl, que faleceu o 16 de xuño pasado aos 87. Con su espeño y su videoclip Rebobina. Nos volvemos mañana. Sean felices. Que tal, boas tardes. A despedida de Helmut Kohl deixa unha imaxe para a historia. Líderes mundiais de onte e de hoxe xuntáronse para dicirlle adeus a un xigante da política europea. Esa é a nosa primeira foto de portada. O primeiro titular da páxina política galega ten como protagonista a Luis Villares. Alcaldías catalás cederán espazos públicos para a consulta independentista. Outro titular de última hora, unha nova vítima mortal da violencia machista. A policía detivo un home que matou a súa parella en Gran Canaria. No Telexornal tamén lles contaremos os detalles dunha operación contra a pornografía infantil.